No. Un momentiño. Non marchar, por favor, non marchar. Como cantan estas criaturas. Eu creo que empezaron de pequenas xuntas. Porque van empastadísimas, verdad? Non, quería que quedara, porque como son unhas valentes, e Isaac tamén, pedille que fixésemos a caída unha peza que, bueno, que eu compuxen para un disco dun querido amigo de Tatán. É unha cantiga de tanatorio, que igual un novo concepto, non? Pero a idea é que eu levaba moitos anos pagando unha mutua de decesos que xa pagaba a miña nai. E dixen, voulle sacar rendemento a este, non? Tiñe unha póliza absurda e fixe unha canción que é unha conversa de tanatorio en homenaxe ao gran Vinicius de Moraes, que tiña aquelas cantigas nas que falaba e de vez en cando cantaba tamén, non? E entón, eu quería só ensayar o retrouso coas tanxugueiras e con voz. O retrouso é moi sinxelo e di, vamos alá, 1, 2, 3. Morreu contente, foi facendo parapente, que esvarou subitamente, esvarou, caiu, morriu. É fácil, non? Morreu tranquilo, xa pagara todo aquilo, deixou todo resolvido, e morreu ao fin feliz. É fácil. Pacaches todo, morriches tranquilo. Deixas todo ben, todo pajo, non? Ensayámoslo de novo, por favor, sin medo, Toda a xente de vista alegre e eso que se sume, Sin medo. Parte portuguesa tamén que se incorpore, De novo, vai. 1, 2, 3. Morreu contente, foi facendo parapente, que esvarou subitamente, esvarou, caiu, morriu. Morreu tranquilo, xa pagara todo aquilo, deixou todo resolvido, e morreu ao fin feliz. Non, tranquilo e aquilo non rima moi ben, pero non tiña outra. Entón, imos alá, facedeme un fondiño e imos alá. Ti axúdanos no que poidas, vale? Intentaremos facer o que poidamos, Veña, muller, é a caída, Dadelle un aplauso que son unhas valentes, por favor. Obrigadísimo. Obrigadísimo. Un privilexio. Imos alá. 1, 2, 3 e... Pase ben no tanatorio, Pase ben. É tranquilo, Non hai moito para comer, mas há caramelo. E há aquelas frases de tanatorio maravillosas, non? Eu adoro unha que diz: "Fiste Deus mil favores". Bueno, podemos discutila tantas veces. Hai unha que é indiscutível, que é "non somos nada". Non somos nada, porque aquilo de nós é unha furna deste tamaño e o 85% é da caixa. Noso é o 15% apenas. Os votos de Ciudadanos. Sobre todo, esa é un retrouso que di con nós. Morreu contente, foi facendo parapente, que esvarou subitamente, esvarou, caiu, morriu, sin medo. Morreu tranquilo, xa pagara todo aquilo, deixou todo resolvido, e morreu ao fin feliz. Se queredes morrer polo tanatorio, podedes escoller tamén unha frase, podedes escoller un epitafio. Hainos maravillosos, hainos que non comprometen, aquel que di morreu mentres vivía. Este non se discute, non? Hai un maravilloso que está no cemiterio de Minnesota, pero podía estar en calquera cemiterio miñoto, porque di morto pola vontade de Deus, pero coa axuda dun médico imbécil. Hai un que eu adoro, que é un opositor da provincia de Ourense, un opositor sin esperanza, un opositor que deixou posto na tumba. Por fin teño un posto fixo con ele. Ese é moi bo, non?
Ai, o daquela velliña que cando morreu deixou escrito non era nada, non era nada. Mas eu gosto daquela muller que puxo dade má volta que xa estou morena deste lado, Hainos de todo tipo. Había un que puxo ás veces vexo vivos. Aquel mozo deixou na tumba colectiva da familia, no panteón familiar, puxo sigo vivindo cos meus pais. Non é malo aquel galego que dicía carallo, ese sí que picaba. E eu adoro o máis potente de todos, unha moza que deixou escrito queredes gusanitos. Pero todos rematan con aquel estribillo que di morreu contente, foi facendo parapente, que esparou subitamente, esparou, caiu, morriu con nós. Morreu tranquilo, xa pagara todo aquilo, deixa todo resolvido, e morreu ao fim feliz máis unha vez. Morreu contente, foi facendo parapente, esparou subitamente, esparou, caiu, morriu. Morreu tranquilo, xa pagara todo aquilo, deixou todo resolvido, e morreu ao fim feliz. Dan Xulgueira, señoras e señores, obrigadísimo.